Malores Villanueva, ademais, está vencellada a Editorial Galaxia, foi directora de edición e comunicación e, desde o 2018, é editora externa da casa. Tamén ocupa os cargos de secretaria da Fundación Penzol e da Fundación Premios da Crítica e, aínda así, quédalle tempo para publicar interesantísimos artigos nas diferentes cabeceiras como Grial, como a propia Voz de Galicia, na que podemos disfrutar das súas análises culturais, e tamén para escribir libros tan interesantes como Antonio Fraguas, Mestre da Memoria, ou Francisco Fernández del Riego, loitador pola idea de Galaxia. Cedo a palabra con inmenso honor e admiración para Malores Villanueva. Moitas grazas. Ben, moitas grazas a Xosé Antón polas súas agarimosas palabras que veñen pois dunha persoa que eu si admiro moito e ademais é amigo, compañeiro e é unha persoa xenerosa, como acabades de ver por esta presentación. Estou moi honrada de estar aquí en Ourense, no Liceo, pois con todos vós neste abril loteriano, falando pois da relación de Otero Pedrallo con Galaxia, que bueno, como ben sabedes, porque aquí o público é todo moi ilustrado, non? Polo tanto, creo que pouco vou descubrir, pero quizáis para moitos si recordar esa relación que Ramón Otero Pedrallo tivo con Galaxia ata o final dos seus días e, como ben dicía Xosé Antón, pois ata a eternidade, non? Porque así o quixo el que se vencellase o seu legado pois coa Fundación Penzol, a propia Fundación Otero Pedrallo, e polo tanto pois é unha unión eterna. Pedíronme que falase de Galaxia nese tempo, pediumo Patricia, porque efectivamente este ano o Premio Trasalba pois está dedicado, non, a Galaxia por eses 75 anos de vida. 50 anos fai que morreu Otero Pedrallo, non? E, polo tanto, eses 25 anos que compartiron Otero Pedrallo como presidente da editorial Galaxia. Como todos vos xa sabedes, hai 75 anos no Hotel Compostela, en Santiago, pois celebrouse aquela asamblea fundacional que se revivirá este ano. Este ano penso que vai ser en setembro, non sei onde o presidente está por aí, tápamo, pero será en setembro que se reviva ese momento. Naquel ano de 1950 escolleron o 25 de xullo, que é unha data fundamental para todos os galegos e galegas, e aquel primeiro consello formábano Ramón Otero Pedrallo como presidente, Manuel Gómez Román como vicepresidente, Xaime Isla Couto como conselleiro delegado, Francisco Fernández del Riego secretario e como vogais Xesús Ferro Couselo, Sebastián Martínez Risco e Antonio Fernández López. Aí xa aparece Otero Pedrallo, que vai a chegar moito máis que o seu nome, que a súa autoritas, tamén vai traballar arreo pola causa de Galaxia. A él, por exemplo, débeselle unha fichaxe, se podemos falar neses termos, non sei se deportivos, unha fichaxe como Álvaro Gil. Álvaro Gil, que é fundamental para Galaxia, pois ven da man de Otero Pedrallo. Escríbelle Álvaro Gil a don Ramón no ano 50. Si vostede pensa que sirvo para axudar a Galaxia traballando dende algún posto, non teño outra cousa que facer que poñerme ás súas ordes. Teño gran fe neste rexurdir editorial de Galicia e a laboura que se pode facer ten un gran interese. E a partir dese momento,
Álvaro Gil pasa a ser o presidente do Consello Técnico Asesor. Ese órgano consultivo no que vai integrar a Ramón Cabanillas, por unha banda, que vai actuar de secretario, e tamén a Xosé Ramón Fernández Oxea, coñecido como Benchosei, como vicesecretario. E a eles, a Editorial Galaxia págalle por eses servizos 1.000 pesetas, que supoño que no ano 50 1.000 pesetas, aquí hai xente que saberá máis que a min, pois mensuais, pois era unha achega importante para a economía cativa de Cabanillas e supoño que tamén para Benchosei, pero en realidade que nas pagaba era Álvaro Gil. E a importancia de Álvaro Gil como mecenas de Galaxia vai ser fundamental e témola que ligar a súa amizade con Ramón Otero Pedrallo. O primeiro libro que publica Galaxia, como ben sabedes, é Antífona da Cantiga, que este ano teríamos que volver a ela, porque con isto das cantareiras e da tradición popular, pois aí firma Cabanillas un prólogo maravilloso, que habería que volver sobre él, por iniciativa de Álvaro Gil, por iniciativa e sufragado por Álvaro Gil. E o segundo libro da colección literaria é Por os vieiros da saudade, de don Ramón Otero Pedrallo, esa crónica espiritual da súa viaxe a América. E aí trazan xa a editorial pois esas pontes co pasado das irmandades, co pasado da xeración nós, que quedaban establecidas. Eles, cando crean Galaxia, o grupo, estou pensando pois neses nomes que dicen con anterioridade, en Xaime Isla, en Fernández del Riego, pensaban nesa revista, nesa publicación periódica que vai ser a colección Grial, pero, e aí ten moitos artigos, e atopamos moitos artigos de Ramón Otero Pedrallo, pero tamén pensan no ensaio. Francisco Fernández del Riego publica a historia de la literatura gallega, que xa escribira e xa mandara a un concurso en América no ano 47 en galego, pero que logo en Galaxia vese obrigado a traducila e a publicar en castelán. Quen axuda moito a facer esa historia é Otero Pedrallo. E Otero Pedrallo escríbelle no ano 47 a del Riego o seguinte: e do proxecto, ou mellor, o feito da súa historia da literatura galega, só desexo lela, a despaciño, do xeito no que se len tan poucas cousas. Terá forza de espírito, proxección de almas e, o mellor, algunhas fallas nas datas, pois o traballo informativo é dificultoso e penoso. Por exemplo, do que me pregunta, só eu lle podo responder sobre min, con seguranza de que son eu, tan amigo de Castelao e de Risco, e non sei cando desabrocharon a vida, sin falar de que isto dos anos é cousa moi delicada e algúns como Risco oféndese. Poderíalle dicir datas pouco máis ou menos, pero iso non pode ser. Vostede precisa a exaititude das coordenadas xeográficas. As miñas son, e ponlle en números romanos, que naceu na Auria no ano que 1888, non? Pois Otero Pedrallo é incapaz de dicirlle as datas de nacemento dos seus amigos Risco e Castelao na época. Así, pois traballaban con esas dificultades de facer eses proxectos, non? E o seguinte manual que sae o prelo é a Guía de Galicia de Otero Pedrallo, do ano 54. Estaba feito con anterioridade, pero Otero Pedrallo tiña moitas ganas de que saíse en Galaxia, porque el cría, e estaba no certo, de que ia ser pois un éxito.
E é verdade, a Guía de Galicia foi o primeiro bestseller da editorial Galaxia, foi o libro máis vendido durante moito tempo. Publica Galaxia unha terceira edición xa se coñecían dúas, non? Con anterioridade. E lo que fai é actualizar un pouco o texto e publícase, non? Certamente, como lles dicía, a guía foi un éxito, editouse en varias ocasións, e podolles dicir algunhas datas, non? Nos primeiros 5 meses vendéronse 1000 exemplares, que nese ano, pois non é pouca cousa. A tirada que sacaron sería, eu creo que hoxe casi impensable, 6000 exemplares, non? Hoxe poucos libros na literatura galega, non sei se algún haberá, pero de poucos libros se publican 6000 exemplares nunha primeira tiraxe. E no verán do ano 53 están imprentando a terceira edición xa. Posteriormente, pois no ano 58 publicase outra edición e infórmase en acta, o conselleiro delegado informa en col da importancia económica que para a editorial sigue representando a Guía de Galicia de don Ramón Otero Pedrallo, con quen a editorial ten pendente a liquidación. Pero don Ramón di que os beneficios obtidos deberán aplicarse á propia editorial e propón a posible reforma de apéndices, recollendo novas variacións da obra. El vai legar toda esa ganancia deses miles de exemplares que vai vender, que revirtan na propia editorial. E aí establecemos tamén esa irmandade, non? que Otero ten e o compromiso que Otero ten como presidente, como escritor, coa editorial Galaxia. A parte deste éxito e destes libros de ensaio, a Galaxia tócalle, digamos, reconstruir a literatura, o sistema literario da Galicia deses anos 50. A editorial Nós, que era o precedente máis próximo, quedara arrasada, calcinada, queimaron aos fascistas. E a recuperación literaria foi lenta, certo é que no ano 47 publicase Cómaros Verdes, de Aquilino Iglesia Alvariño, pero son cousas, son illas, non? Son pequenos oasis nese deserto. A editorial Galaxia contaba con figuras como Otero Pedrallo. Xa morrera Castelao, había escasos meses, non? Castelao morreu 7 de xaneiro do ano 50, uns meses antes de que se constitúa a editorial. Risco, pois estamos en Ourense, sabemos que nese momento, no ano 50, pois ele estaba apartado da liña de antes da guerra, non? E Otero, pois, estaba activo. E a Otero escólleno, lóxicamente, porque é máis que un escritor, é un símbolo. Di Piñeiro: trátase, dende logo, dunha personalidade extraordinaria. Eu tiven a sorte de o tratar persoalmente dende moi rapaz, dende o ano 32, e durante os 8 anos de cátedra na Universidade de Compostelá tivemos unha convivencia diaria e moi familiar. Por iso estou en condicións de confirmar plenamente os teus xuizos. Hoxe en día é o símbolo indiscutido da Galicia galega. Dille Piñeiro a Basilio Losada no ano 61. Para eles era un símbolo, en realidade era moito máis que un escritor. Otero era unha persoa que daba conferencias, era un orador espléndido. Temos moitas grabacións ou algunhas grabacións
que dan conta diso, non? E tiña gran popularidade. Volvo a citar a Piñeiro. Trátase, dende logo, dunha personalidade extraordinaria. Eu tiven a sorte de o tratar persoalmente dende moi rapaz, dende o ano 32, e durante os 8 anos de cátedra na Universidade de Compostelá tivemos unha convivencia diaria e moi familiar. Por iso estou en condicións de confirmar plenamente os teus xuizos. Hoxe en día é o símbolo indiscutido da Galicia galega. Dille Piñeiro a Basilio Losada no ano 61. Para eles era un símbolo, en realidade era moito máis que un escritor. Otero era unha persoa que daba conferencias, era un orador espléndido. Temos moitas grabacións ou algunhas grabacións que dan conta diso, non? E tiña gran popularidade. Volvo a citar a Piñeiro. Cheguei á conclusión de que a gran popularidade sin paralelo hoxe en Galicia de don Ramón non se debe aos seus escritos, que moi pouca xente lé, débese ás súas fabulosas dotes de orador, e tamén en parte o espléndido e incomparable señorío da súa personalidade humana. Polo tanto, para eles era moito máis que un escritor, e por iso quizáis nas cartas vemos que non o apuran, que non lle piden, como si lle pedían a Cunqueiro, por exemplo, que lle pedían que escribise, pois a Otero non atopamos esas cartas, porque significaba moito máis, non? Certo é que no ano 57 vai publicar un libro de contos que é Entre a vendima e a castiñeira. Que se chamaba Contos do Camiño da Rúa, que anteriormente publicara outro libro de contos que era Entre a vendima e a castiñeira, non? E estes relatos que están na liña dese outro libro que publicara no ano 32, pois entrégallos a editorial. E é curioso, non? É certo que temos que pensar que Otero xa era case un home de 70 anos, non? Era xa unha persoa pois con unha idade, e é curioso o proceso, porque ele entregalle todos os contos, posiblemente máis dos que se publicaron, e escólmanos Carballo Calero, García Sabel, Fernández del Riego e o propio Piñeiro. Escólmanos, ordénanos e incluso os completan, non? Porque, polo que din nas cartas, debía escribir Otero Pedrallo pois como un manancial, e entón empezaba e escribía e cando non sabía unha palabra ou non lle cadraba moi ben deixaba espazos, pero vese que non volvía atrás, non? El seguía nese río intelectual que el tiña, e entón hai varias cartas curiosas entre os catro escolmadores, Carballo Calero, García Sabel, del Riego e Piñeiro, dicindo que fan. Claro, porque é Otero Pedrallo. Entón, que facemos? Metemos aí unha palabra no oco ou non a metemos? Porque, claro, non están a editar a un escritor calquera, están a editar a Otero Pedrallo, non? Entón, pois aí hai distintas opinións. García Sabel cree que hai que depurar o máis posible, que hai que completar o que se vexa, pero hai outros, non, que teñen moito máis respeto, digamos, non sei se a palabra é respeto, pero si prudencia, e que non se atreven a completar aquilo que deixou, non? Del Riego, que era un executivo, como el dicía, pois era da opinión de que había que tirar pa diante, non? E di el, son partidario decidido de que corrixades os defeitos que existan. Otero nin se enterará, porque non ten idea do aspecto formal do que escribiu,
porque ele escribía desa maneira, non? Penso que se pode salvar perfectamente o seu estilo dándolle unidade ao léxico e a forma. Comprendo os teus escrúpulos, dille a Piñeiro, cando se trata dun autor conscientemente coidadoso e que adoita un estilo xustificado por el, pero este non é o caso do Otero. Hai, pois, que ordenar os contos porque el non se preocupou de ordenación algunha, hai que unificar a ortografía, unir a forma, axeitar a puntuación, ou seja que lle dan toda unha volta finalmente a este libro, non? Que despois vai sair pois no ano 57 como xa dixen, non? Porque, claro, eles son moi conscientes e tamén se ven nas cartas que Otero fai unha literatura que na época pois xa estaba un pouco desconectada do que se lía, non? Iso tamén o apreciamos agora os que somos docentes e lle poñemos un texto de Otero e estas descripcións non se acaban nunca, claro. Máxime, agora xa é moito máis porque os alumnos e as alumnas son, e os lectores e as lectoras son veñen do audiovisual, polo tanto que pasan nun minuto 40 planos, e claro, os libros de Otero nun minuto, pois non pasan 40 planos, sino que nos está describindo, estáse recreando, e eles eran moi conscientes diso, non? De que Otero pois tiña unha prosa máis decimonónica, unha maneira de contar que non estaba xa tan no gusto da época, e por iso quizáis pois non o apremian a publicar narrativa, pero si a outras moitas cousas, claro, porque pois era un gran orador e, polo tanto, sí que o apremian a que vai a moitos sitios e demais, non? Por exemplo, non? Neira Vilas refírese á viaxe que fixo Otero Pedrallo a Buenos Aires, e que para todo o Grupo Galaxia era moi importante. Otero Pedrallo iba como embaixador desa Galicia galega da que falaba Piñeiro, e claro, iba como embaixador tamén de Galaxia, deses libros, non? Que se vendían en Buenos Aires e que se distribuían a través desa distribuidora que tiña Neira Vilas e Anisia Miranda, Follas Novas, non? E que tanto bo fixo, non? E dille Neira Vilas a Del Riego: Don Ramón le va dando varias extraordinarias conferencias, se lle poden chamar así, eu diríalle máis ben torrenciales discursos. O saúdo inaugural no Teatro Avenida abraiou a concurrencia. Parolei con el varias veces. Dentro de 2 ou 3 días virá a miña casa, é dicir, a Follas Novas. Díxome que temos que parolar moitas horas. Neira Vilas e Anisia naquel momento levaban xa esa distribuidora que ia polos distintos centros, polo centro galego e polas distintas asociacións galegas que había en Buenos Aires, distribuindo os libros de Galaxia. Eles contaban, non, que cada 8 días cambiaban as vitrinas de un e outro, pois as que estaban no centro ourensá puñan no de Lalín, o de Lalín pasaba para o de Aulla e así sucesivamente, para que todos os galegos e as galegas que estaban na diáspora, exiliados ou emigrados, tivesen contacto con eses libros de Galaxia. E Otero ia facer como presidente ese labor que para eles era tan importante, non? E di que nun dos actos que lle organizaron que a Otero Pedrallo, que organizou neste caso Neira Vilas, léronse cartas de galegos de todo o mundo, deses galegos que coñecían a Otero Pedrallo porque era esa personalidade da que falábamos antes,
E algunhas das cartas que se leron eran, di Xosé Neira Vilas, dos rapaces de Brais Pinto, algo que emocionou a Otero. Precisamente o grupo dos Brais Pinto, que serían os renovadores da literatura galega nese momento, e o grupo que tanto admiraba a Otero Pedrallo, que Otero Pedrallo lle permite publicar a súa poesía, ese libro de Boca Ribeira, pois os rapaces de Brais Pinto escribiron e mandaronlle a Neira Vilas a Buenos Aires esas cartas para que se lesen nese acto, e Otero emocionouse. Para os Brais Pinto, pois Otero era unha referencia, non? Para o Brais Pinto, eu creo que para toda a xeración do que se dá en chamar festas minervais ou xeración Illanova, ou, bueno, cando falamos diso, falamos dun grupo moi amplo, non? E en realidade máis alá, porque a admiración de Otero pois ia moito máis alá. Pero eses rapaces que coñecen a Otero Pedrallo na Universidade en Compostela, non? Estes días, hai 5 anos morreu Franco Grande, non? E estes días, volvendo para escribir outra cousa sobre Franco Grande, lía que Franco Grande entrou o primeiro ano na Facultade de Filosofía e Letras en Santiago, sen ningunha vocación, porque el quería facer xornalismo, pero en Santiago non había xornalismo, non? E di que a él pareceronlle horribles case todos os profesores, de feito abandona a carreira meses despois, para logo o seguinte ano cursar Dereito, non? Pero claro, estaba Otero Pedrallo, non? E entón, aquela mala decisión de matricularse en Filosofía e Letras, pois el xa compensaba, porque grazas a iso, pois coñeceu a Otero Pedrallo, non? E claro, para todo ese grupo que compartía con el, pois que acudían aos cafés onde estaba Otero e que aprenderon tanto del, pois para esa xeración é fundamental. E tanto é así esa xeración que a Editorial Galaxia crea no ano 57 unha colección, que é a colección Illanova, coa misión de dar continuidade ao proxecto de Galaxia a través das xeracións novas. Falamos de Otero, claro, pero necesitaban outros referentes, non? Xaime Isla é o que, como conselleiro delegado, é o que propón a creación desa colección e xoga pois co seu apelido e co da súa muller, Cristina Novoa, que tamén é importante en Galaxia, porque ela ten ese papel que tiñan algunhas mulleres que ás veces é moi ensombrecida, pero nas cartas pódese ver como ela mecanografaba pois moitos dos libros, e entón hai algunha carta na que di que Cristina está enferma e non avanzamos, porque Cristina non podía facer o seu traballo, non? E Cristina tamén vai ser importante, ademais ela era licenciada e era unha persoa competente, non? E o primeiro libro da colección Illanova é o Vieiro Choído, de Franco Grande, do que acabamos de falar. O segundo é do Sulco, de Xoana Torres, que é a primeira muller que publica na Editorial Galaxia, que non é algo menor. E o terceiro é Percival e outras historias, de Xosé Luís Méndez Ferrín, que lle deixa o orixinal de 15 relatos antes de marchar para Madrid a Del Riego. E Del Riego dille a Piñeiro en carta: hoxe marchou Méndez Ferrín pa Madrid, deixoume no despacho, na miña ausencia, os contos mecanografados para Illanova, cunha carta na que me pide un prólogo pro libro. Ferrín tiña 19 anos. Francisco Fernández del Riego recibe ese fato de contos
é ese encargo de publicar o prólogo, de escribirlle o prólogo, non? E cando lee os contos, escríbelle outra vez a Piñeiro, e di: tamén tiven carta de Méndez Ferrín dende Madrid, refrexa unhas interesantes impresións do ambiente universitario madrileño contrastándoas co de Santiago. Indícame que o seu libro de contos, si se publica, lle poña esta dedicatoria: a Otero Pedrallo e a Ramón Piñeiro, mestres. Por certo, os contos gustáronme moito. Na miña opinión, teñen verdadeiro nervio e revelan unha indiscutible personalidade narrativa no autor. Aí volvemos ver como os autores novos pois teñen ese referente en Otero Pedrallo, e esa primeira dedicatoria do libro de Ferrín non era o primeiro, porque anteriormente publicara un libro de poemas, pero sí o primeiro de narrativa, pois está dedicado a eses dous mestres, por unha banda Otero Pedrallo e por outra Piñeiro. Na colección Illa Nova, Ferrín aínda vai publicar O Crepúsculo e as formigas, que vai ser o número 5 da colección, e Arrabal do Norde, que é o número 8. Ben, mentras están publicando os novos, tamén, e Otero Pedrallo, pois tamén están captando a Cunqueiro, claro. Cunqueiro, pois todos sabemos a trayectoria que ten despois do ano 36, tamén antes do 36, cun poeta vanguardista, non? Pero, en fin, pois chega a Mondoñedo, as súas circunstancias, que non nos competen agora entrar nelas, e ali empeza a recibir cartas del Riego, fundamentalmente, animando a escribir e pedíndolle que escriba, non? Entón, ese labor que fai Galaxia de proselitismo, de que volvan ao Rego, poderíamos dicir. De feito, así o di del Riego: andado o tempo, Cunqueiro volveu ao Rego que abandonara. Penso que a miña teimosía foi decisiva neste particular. Animeino a se reintegrar o mundo da cultura, a lingua, que malia todo non esquecera. Venceu os riscos da soidade deprimente que o envolvía. Reviviu no amor á fala, a creación literaria, trouxo a literatura galega renacida novos aires de originalidade na narración, no teatro e mesmo en traballos didácticos. Ben, o certo é que neses anos 50 e comezos dos 60, temos aí toda a narrativa, ou case toda a narrativa de Cunqueiro, dende o Merlín e familia no ano 55, as crónicas do Xantre no 56, Herba daqui da Colá no 57, Don Hamlet no 58, Escola de Meciñeiros no 60, Se o vello Simbad volvese ás illas no 61, é dicir, está aí concentrado, non? Todo o Cunqueiro en galego, ou a parte máis fundamental. Cunqueiro escribe a Piñeiro no ano 52. Non debes esquecer que faga eu o que faga polo noso bello país, pola nación galega e pola súa mensaxe, eu non teño ningunha autoridade moral. Dígocho con tristura, pero é así e non hai que facerlle. Bueno, iso era no 52, pero despois, non? Algúnha autoridade moral eu creo que sí que gañou, non? Ese Cunqueiro do realismo máxico, da mestura do real e do imaginario, que deu grandes páxinas á literatura galega, pois non estaba en contradición con eses autores que comezan na nova narrativa e que fan algo totalmente distinto, nin tampouco no que estaba facendo Fole ao mesmo tempo, a quen tamén recuperan. Fole é o escritor representativo do realismo popular, e que Ramón Piñeiro, neste caso, gañou a causa galeguista, pois antes da sublevación fascista era fundamentalmente un escritor en lingua castelá, non?
pero é certo que coincidir en Lugo con Piñeiro vai facer que haxa aí un cambio crucial, radical, de fole, e que se incorpore ao sistema literario galego, non? E xa suma outra peza máis a narrativa, que non se podería completar sen Eduardo Blanco Amor. Aínda que é certo que a Esmorga pois ten uns camiños máis difíciles e que remata por publicarse en Buenos Aires no ano 59, o periplo para que se poida publicar en galego pois é avesío e tarda tempo, pero anteriormente xa publicara en Galaxia o seu libro de relatos, polo tanto, aí está, non, ese tamén vínculo de Blanco Amor, que é un dos grandes escritores da época e de todos os tempos, pois con Galaxia, non? As relacións foron particulares, como era Blanco Amor, non nos toca entrar niso, pero sí na magnífica novela que ademais estando aquí neste espazo, pois non podemos deixar de citar que é a Esmorga. Todos eses fíos son os que eles van recuperando, non? Teñen moitas frontes, todas caben no proxecto de Galaxia, dende ese realismo social, pois a esa literatura con trazos máis populares, ese realismo popular de Fole, a fantasía de Cunqueiro, a nova narrativa dos autores de Illa Nova, que son os autores que dixemos, pero que se van incorporar co tempo Carlos Casares, que tamén estando aquí hai que citalo, non? Ese maravilloso libro de relatos que é Vento Ferido e que se insire tamén na nova narrativa, ou Camilo Suárez Llanos, Camilo Gonsar, que tamén vai publicar e vai establecer esa liña de recuperación literaria. E, polo tanto, a todos eles, non? E sempre baixo esa autoritas de Otero Pedrallo, que o impregnaba todo, como vemos, e que el facía tamén as súas achegas ao eido literario, pero que estaba en Galaxia máis nun papel moito máis institucional nese sentido, como embaixador cando iba a América, dando conferencias, establecendo relacións, ponte, coa autoridade que el tiña para conseguir determinados acordos, non? Así van recuperando a literatura do momento. E, por suposto, tamén poderíamos falar nestes 5 minutos que me quedan, poderíamos falar da poesía. No eido da poesía é certo que non era a súa prioridade, non era a prioridade do grupo, non era a prioridade de Galaxia, posto que entendían que na literatura galega pois había moitos poetas e houbo moitos poetas referentes, pero non houbera tantos narradores referentes, non? Cando pensamos na literatura galega, pois dende as cantigas pois ata o noso resurdimento con 3 figuras claves que son poetas, non? Bueno, e nas irmandades pois Cabanillas, é dicir, a poesía parecíalles que estaba como moito máis coidada e, polo tanto, non van poñer tanto empeño, pero non a descoidan. E falando de captacións, non, aí poderíamos falar de Pimentel, que é un poeta que lle vai interesar fundamentalmente a Piñeiro, ou Xío Novoneira, que é outro destes autores novos que vai entrar en Galaxia e o que van a mimar tamén, enviándolle libros, porque o Xío Novoneira recoñeceu en varias ocasións, non, que el, a diferencia doutros, o mellor, coetáneos, non tiña coñecemento ningún da literatura galega, non? E que cando publican Os vellos non deben de enamorarse en Galaxia, no ano 54, lle envían o libro ao Caurel
pois escribe de volta preguntando quen era Castelao, que el quería coñecer a Castelao porque parecíalle que aquel escritor entendera moi ben o seu pobo. Castelao falecera xa había 4 anos, non? Pero el non tiña idea de quen era Castelao. Esa era a situación pois que había, non? E que tamén ten contado o profesor Xesús Alonso Montero, que se manifestou en contra de Castelao sen saber quen era Castelao, non? Agora temos a sorte de que seguramente se imos a calquera escola de Galicia e preguntamos por Castelao, eu creo que todos os nenos saberían dicir algo de Castelao, non? Saben quen é Castelao, eu creo que sí, e eu é algo que fago no instituto sábeno, xa vos lo digo eu. Pero aquela época, pois, pois era a época dunha dictadura, era unha longa noite de pedra, e persoas interesadas pola cultura, como podía ser Alonso Montero ou como podía ser Uxío Noboneira, pois non sabían quen era Castelao, non? E aproveitando o fío da longa noite de pedra, desa metáfora tan maravillosa, non? Que acuñou Celso Emilio Ferreiro, pois se falábamos da colección Illanova, en poesía temos que falar da colección Salnés, que botan a andar Celso Emilio Ferreiro, Del Riego e Álvarez Blázquez, un pouco en paralelo á Editorial Galaxia, porque é certo que, pois como non era un dos obxectivos de Galaxia a poesía, Del Riego contaba que chegaban moitos orixinais, porque neste país sempre houbo moitos poetas, segue o sabendo, non? Moitos poetas, e que claro, non lle daban saída, non se podía publicar todo, e eles priorizaban a narrativa, o ensaio, fronte á poesía. Del Riego entende que sí ten que haber un espazo para a poesía e dunha maneira paralela a Editorial Galaxia. De feito, nos libros non aparece Editorial Galaxia, e na que aparece Reconquista, pero Editorial Galaxia como tal non aparece. Saca a colección Salnés, que ademais pois é en honra, non, a ese poeta das Irmandades, o poeta da raza, a Ramón Cabanillas. E aí quere dar saída a moitos deses poemarios que non se publicaban en Galaxia, non? E un deses poemarios, houbo moitos, pero un deses poemarios, o poemario máis coñecido e de máis éxito, non no seu momento, curiosamente, pero sí ao longo dos anos, foi Longa noite de pedra, non? Celso Emilio entrégalle os poemas a Del Riego, contaba que naquel momento ele estaba un pouco decepcionado coa repercusión que tivera o Soño sulagado e non tiña moitas ganas de publicar, pero a insistencia, a teimosía de Del Riego pois fai que lle entregue eses maravillosos poemas que tiña Celso Emilio e que se publique nese ano 61 A longa noite de pedra, non? Que é outro dos libros emblemáticos. E nese fío deses primeiros anos de Galaxia, onde Otero Pedrallo é o seu presidente e é un presidente presente, non ausente, pois vaise reconstruindo a literatura galega que quedara, pois, iso, esfarelada nesas cinzas da editorial Nós, e reconstrúese trazando pontes, como intentei mostrar aquí brevemente, trazando pontes pois con Cabanillas, con Otero, con eses vellos de Castelao, que era do pouco que se podía publicar de Castelao, pero tamén mirando o futuro con eses rapaces e rapaza, que está aí Xoana Torres, desa xeración
que nace por volta da guerra, non? do 36, establecendo pontes en moitos sentidos, porque aí poderíamos tamén nese grupo pois destacar a Beiras, non? Que vai publicar un libro tan importante como Atraso económico de Galicia, que é un ensaio, non? E que se vai facer cargo en boa medida da Revista de Economía de Galicia. O que interesa, o que eu quixen mostrar moi brevemente, é a diversidade, non? que manifestou Galaxia en acoller distintas sensibilidades narrativas, poéticas, de ensaio, sempre baixo esa autoritas neses primeiros 25 anos de Otero Pedrallo como presidente, e sempre baixo esa Galicia galega, esa literatura en galego, porque tamén poderíamos falar diso, non? De que acuñan, non? E se comprometen con que a literatura galega é unha literatura en galego, polo tanto, que está escrita na nosa lingua. En esa defensa e atendendo pois a todas esas sensibilidades vaise construindo Galaxia.